As rebaixas son unha oportunidade para tentar reflotar as vendas de moitos establecementos. Este ano a campaña está sendo dura por mor da crise derivada da pandemia. En Vilagarcía, a zona aberta recoñece que polo de agora as vendas son frouxas. As restriccións que temos está conlevando que a xente se retraiga un pouco a hora de mercar. Si, os primeiros días foron bons, pero agora a cousa va moito máis lenta. Digamos que vai como tempo, non moi congelado. A crise económica non é o único motivo que conxela as vendas do comercio Vilagarcía. Coa cidade pechada perimetralmente, moitos clientes de outros puntos da comarca non poden agora vir facer as súas compras á cidade. Estas restriccións están facéndonos que a xente non merque tanto como era desexado, non? A ver, é obvio que non necesitas mercar moitas cousas que antes precisabas e, tiñas máis para salir, podías andar pola calle, con as restriccións que temos xa agora impostas e coas novas que están impoñendo, moito máis, claro. Unhas restriccións que tamén condicionaron as compras de Nadal. Con todo, a campaña para a zona aberta non foi tan mala como se agardaba. Ainda que a campaña si superou un pouco as expectativas do resto do ano, e fixo que se suberan un pouco as ventas, non foi como deberíamos. Temos visto que moita xente tuvo que poñer certos descontos durante o período de Nadal que normalmente non se poñen, precisamente por eso, porque as ventas caeron e a xente non mercaba. Parte do éxito, segundo entenden, débese á creación da segunda edición da campaña de bonos Son da Casa impulsada polo Concello. Foi fantástica e fixo que a xente se mercara no comercio local. Evidentemente, para nós é fundamental este tipo de campañas e creo que son moi positivas, non só para nós, tamén para o cliente, non? Porque, fan que se anime a comprar e fan que as ventas aumenten, por suposto. Este Nadal Rabella puxo en circulación 3.750 lotes destes bonos cun custo de 20 € cada un, pero cun valor de 30.